todos especialmente oportunos neste momento. Estou falando da posible, incluso agora mesmo, transferencia da Xunta de Galicia da capacidade para outorgar permisos de traballo vinculados a permisos de residencia. O sea, a Consellería de Emprego elevou un informe a Consello que incide no que hai tempo que levamos falando. Hai sectores clave na economía galega, o agro, o turismo, a construción e outros moitos que a día de hoxe non atopan man de obra e a parte dos esforzos internos que se podan facer en canto a formación, en canto a reciclarse e incentivos a persoas que xa están aquí para que se adiquen a estes sectores, hai outra solución que é apostar por ese talento, esa capacidade, eses profesionais traelos de outros países. A estrategia Retorna está paliando en parte estas necesidades, pero é certo tamén que non é dabondo e que, cando falamos de persoas, saben que un dos requisitos da estrategia Retorna é ter a nacionalidade española, cando non se ten esta nacionalidade, os problemas e os trámites varían moito e non para millor. Saben que, por lo tanto, ante esta situación, a Xunta de Galicia solicitou o pasado verán o Estado asumir as competencias para poder xestionar estes permisos de traballo, competencias que xa teñen agora mesmo o País Vasco e Cataluña, e que é certo que durante moito tempo, a pesar de que o ministro Torres, cando estivo aquí en Santiago con ocasión da transferencia litoral, decía que o veía ben, tardamos varios meses en ni siquiera poder empezar as primeiras xestións, pero é certo que nas últimas semanas parece que, afortunadamente, o tema colleu máis velocidade e a semana pasada celebrouse esa primeira reunión formal, técnica, para intentar facer efectivo este traspaso. O que hoxe informou e tomou razón o conselleiro responsable, o Consello de Emprego, é que o Estado xa trasladou á Xunta de Galicia un borrador no que se contempla o traspaso de competencias para outorgar os permisos iniciais de residencia e traballo para persoas estranxeiras, é dicir, persoas que non teñan a nacionalidade española. Insisto en que esta é a principal diferencia coa estrategia Retorna. Este é un paso que agradecemos, podía terse dado bastantes meses antes, pero agora o que urximos é o Goberno a seguir avanzando nos trámites para facer efectivas estas competencias e poder exercerlas neste ano 2026. O seguinte paso, estamos examinando ese borrador, falta tamén unha memoria económica que recolla a transferencia de medios materiais e persoais e, ao mesmo tempo, ademais desta competencia, si se traspasara e para que isto sexa realmente efectivo, sería necesario seguir avanzando na homologación de títulos estranxeiros ou na necesaria actualización do catálogo de postos de traballo de difícil cobertura. Isto sería necesario facelo tamén a nivel nacional, están demandando os sectores económicos, os sectores empresariais, a maioría das comunidades autónomas. Bueno, se se falla a nivel global non sería necesario traspasar a competencia, senón, se hai que facelo autonomía a autonomía, nós tamén o pediríamos. Pero ahora o que queremos, sobre todo, é pechar esta competencia que xa teñen, insisto, País Vasco e Cataluña, e creemos que neste momento é especialmente oportuno a aposta de Galicia é coñecida por acoller unha migración ordenada, e non hai mellor maneira de facela ordenada que acoller aquí a persoas que xa veñen sabendo o seu destino laboral, por suposto, coas súas familias e incluso cun contrato de traballo que necesita para poder facerse efectivo estas competencias que agora queremos facer, porque tamén a experiencia que demostra é que agora mesmo en manos do Estado os tempos son amplísimos, moito máis do que creemos que é posible, e por iso reclamamos esta competencia e eu agardo que durante este ano se poida pechar, chegar a un acordo deste proceso que xa empezou e que Galicia poida, ahora mesmo, insisto, son Cataluña e País Vasco, poida outorgar estes permisos de traballo vinculados a permisos de residencia. Cambio de asunto, a proposta da Consellería de Vivenda, hoxe tomamos unha determinación derivada dunha situación que se alonga xa no tempo moito máis do que debería.
a proposta da Consellería de Vivenda nas súas competencias de infraestructuras. Saben que existe, emiteuse o ano pasado un dictamen da Comisión Europea, donde cuestionaba abertamente a legalidade da prórroga da concesión da P9 ata o ano 2048. A Comisión Europea deu un último aviso, en realidade, ao Goberno central, advertindo que podería incluso ser levada a España ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea se non tomaba as medidas axeitadas. Hai máis de 3 meses xa que a Xunta solicitou o Ministerio de Transportes que nos facilitase a documentación que lle enviou a Unión Europea e tamén a resposta que deron sobre esta cuestión tamén a Comisión, a Unión Europea. Non obtivemos ningún tipo de resposta, volvimos a insistir e hoxe o que acordamos é dar xa un prazo dun mes, dirixirnos ao Goberno e dicirlle que se nun prazo dun mes non nos achega o solicitado a resposta ao dictamen da Unión Europea sobre a prórroga da P9, emprenderemos accións judiciais e entablaremos un recurso contencioso administrativo contra esta falta de resposta do Goberno central. Coñecen a situación perfectamente, incluso vimos noutras zonas se están xa eliminando peaxes e a P9 volveu a subir un 5% o inicio deste ano. Por lo tanto, seguimos insistindo en que a mellor, a única solución nestes momentos, e así ademais acordou o Parlamento Galego por unanimidade, rescate e transferencia, primeiro rescate, despois transferencia da xestión da autoestrada e por iso damos este paso, necesitamos coñecer que está facendo e cales son as xestións. Xa coñecemos as manifestacións, se daban hai uns días outra vez do Goberno Central no senso negativo, de decir que é unha concesión en vigor e non pensan facer nada, pero a Unión Europea é quen lle está requerindo e queremos saber o que lle está respondendo a Unión Europea para actuar en consecuencia. Sigo en infraestructuras. A proposta desta Consellería, hoxe aprobamos o proxecto definitivo, cambio de acordo, para construir unha senda peonil e ciclista que una o núcleo urbano do Concello de A Guarda co lugar de Camposancos, 1,3 millóns de euros, vai ter 3 kilómetros esta senda, irá en paralelo a estrada que sube cara ao monte Santa Tecra. A previsión é licitar as obras nestes primeiros meses do 2026 e o prazo de execución sería entre 8 e 9 meses. Sigo en infraestructuras, neste caso a proposta da Consellería do Mar, hoxe acordamos someter información pública o que vai ser a obra máis importante en canto a orzamento emprendida nunca como obra unitaria por Portos de Galicia. Estou falando da dragaxe do río Lérez en Pontevedra, 12 millóns de euros, cumprindo unha demanda histórica de moitos sectores do Concello de Pontevedra, do sector pesqueiro marisqueiro, das cofradías, e en xeral de todo o mundo que vivimos nesa zona. O propio Parlamento de Galicia acordou por unanimidade que se fixera esta dragaxa. A verdade é que tivo moitísimas obstáculos, atrancos, vicisitudes, cambios do punto de vertido, pero a día de hoxe a Xunta de Galicia entende que xa serán as condicións, logo das últimas indicacións do Goberno central, para poder por fin executar esta obra, que se vai executar na contorna dos Peiraos das Corvaceiras, en Pontevedra, 4,5 kilómetros de longitude no río de actuación, e casi no río, en a salida hacia a ría, e casi 310.000 metros cuadrados de superficie na que se vai actuar, 500.000 metros cúbicos de áridos que hai que mover e que se van depositar na zona que, por fin, validou o Goberno central no exterior da ría de Arousa. Por suposto, as obras contarán cun programa de vixianza ambiental para que, dende o principio até o final, se garanta que se cumplen todas as garantías e requisitos que se estableceron. A actuación vai ser licitada ao longo deste ano, xa digo, 12 millóns de euros, e esperamos que a dragaxe poida comenzar como moi tarde, a principios do ano 2027, despois de moitísimos anos de espera, e que a explotación marisqueira e a operatividade das embarcacións que chegan hasta o fondo, casi hasta a cidade de Pontevedra, se vexa millorada moi notablemente. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Educación, hoxe demos o visto e prace a destinar casi 18 millóns de euros a facilitar que miles de alumnos e profesores se poidan formar este curso escolar
no estranxeiro para mellorar as súas habilidades lingüísticas, as súas competencias lingüísticas. Son moitas as actuacións, pois, por exemplo, engloban estes 18 millóns o programa Erasmus+, que é o suplemento á axuda da Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia concede aos estudiantes que se acollen ao programa Erasmus, que, como saben, é de ámbito da Organización Europea, pero teñen unha axuda suplementaria Erasmus+ da Xunta de Galicia. Tamén vai permitir que máis de 1000 estudiantes de bacharelato poidan facer estadías lingüísticas durante o verán noutro país. Tamén haberá máis de 300 prazas dirixidas a docentes para que poidan incluso pasar todo un curso escolar integrados nun centro docente no estranxeiro para mellorar as súas capacidades lingüísticas. E tamén hai unha parte adicada os intercambios de alumnos con colexios e institucións de outros países, é dicir, tanto que os nosos alumnos vayan ali como que os de outros países veñen aquí e pasen durante un tempo integrados na actividade docente dos nosos centros. En total, 18 millóns de euros e entre docentes e profesores, máis de 8.000 alumnos e docentes beneficiados. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe demoslle luz verde o plan de dinamización da lectura en Galicia, que vai investir ata 60 millóns de euros ata o ano 2029. Que buscamos? Pois incrementar o hábito de lectura entre os galegos e galegas. As enquisas indican que casi 2/3 partes da poboación en Galicia adoita ler libros, polo menos durante un tempo, despois varía a cantidad dese tempo durante o seu tempo libre. Queremos, primeiro, normalizar este costume e tamén ampliarlo. Ata agora había unha serie de medidas específicas para conseguir este objetivo e o que facemos ahora é englobalas neste plan que hoxe aprobamos, neste plan de dinamización de lectura de Galicia. Cales son os obxectivos? Pois este 66%, 2/3 partes que les decía, incrementar ata un máximo de 10 puntos a taxa de persoas que afirman que len con certa regularidade e incluso lograr que o 65% dos galegos adquira o hábito de ler cada semana, é dicir, que esta regularidade, esta habitualidade, sexa unha habitualidade semanal. Ata agora, o 66% é xente que afirmou ler no último trimestre e queremos que ese 65%, ese 45% que actualmente de galegos di que lee todas as semanas, suba, como les decía, ata o 65%. Hai moitas medidas, plans locais de lectura, colaboracións entre administracións e o tecido cultural de cada localidade, reforzar a programación e fomento de lectura nas escolas, reforzar a rede de bibliotecas, potenciar o libro en galego e a posta en marcha do Observatorio de Lectura de Galicia para facer un seguimento destas medidas implantadas. Xa digo, 60 millóns de euros, empezando este ano e rematando no ano 2029 para incrementar en 10 puntos os hábitos de lectura dos galegos. Cambio de Consellería e de acordo a proposta da Consellería de Emprego, igual que a semana pasada, recordarán, acordábamos 2,5 millóns de euros para axudar os galegos que retornan nos gastos de primeira instalación, hoxe acordamos unha axuda total de 1 millón de euros para os primeiros gastos dos galegos que retornan e inician unha actividade de emprendemento. É dicir, que retornan a Galicia e, aparte dos gastos que poidan ter o primeiro establecemento, tamén os primeiros gastos nunha actividade emprendedora. En 1 millón de euros esperamos axudar a posta en marcha de 150 proxectos. Se os proxectos, ademais, son en zonas rurais, recibirán unha achega maior. Paso ao sector primario. A proposta da Consellería de Medio Rural tomamos un acordo importante para unha actividade económica tamén importante no noso rural. Estou falando da produción de ovos. Ten unha especial relevancia en Galicia, as cifras así o acreditan. En Galicia hai 2 millóns de galiñas poñedoras en casi 100 explotacións que producen cada ano 152 millóns de dúcias de ovos. Que fixemos hoxe? Aprobar un decreto específico para Galicia
que regula o marcado e o embalaxe dos ovos, buscando axilizar a súa venda, reducir as tarefas que teñen que realizar os produtores e adaptar toda esta actividade moi reglada, estamos falando moitas veces de produtos para exportación, á idiosincrasia e á maneira de producir que existe en Galicia. Imos ser a primeira comunidade autónoma en desenvolver un decreto específico, ata agora hai un de carácter nacional, pero a normativa europea prevé estas adaptacións, sempre, por suposto, cumplindo os requerimentos da normativa europea cando sexa máis convinte para a actividade que se produce en cada territorio, que é o que facemos agora. E, por lo tanto, este decreto regula é amplio, onde ten que facerse o marcado dos ovos, ata a información que ten que ir na embalaxe. Hai varias novedades. A principal é que ata agora non se podía, e a partir de agora o marcado dos ovos vaise poder facer nos centros de embalaxe e non son nas granxas, como ata agora. Por lo tanto, isto libera as granxas dunha actividade que lle supoñía moitos esforzos e moitos requerimentos en canto a espacio, en canto a tempo, en canto a mecánica de traballo. Entendemos que é posible que todas estas actividades de marcado se poidan facer xa directamente nos centros de embalaxe. Por lo tanto, isto vai aforrar tempo ás explotacións e vai evitar, pois eso, que teñan, entre outras cousas, que ter un espacio dedicado só a esta tarefa. E tamén o decreto establece cando non hai obrigación de marcar os ovos. E non haberá cando os ovos se vendan directamente ao consumidor final ou a domicilio, cumplindo todos os requerimentos sanitarios, ou cando se vendan en feiras, cumplindo dous requisitos: que sexan explotacións pequenas, que non teñan máis de 50 galiñas, e que os datos da granxa estean perfectamente visibles e identificados no posto de venda. Isto ten importancia para moitos pequenos produtores que venden os seus produtos directamente nas feiras que hai en Galicia, e ata agora non era posible porque o decreto non prevía esta posibilidade. Cambio de acordo e de Consellería, volvemos á Consellería de Emprego. Os acordamos destinar 42 millóns de euros a axudas dirixidas a seguir promovendo o emprego autónomo para que os autónomos poidan ou ben iniciar ou ben manter e consolidar negocios e impulsar novas contratacións destes negocios, é dicir, autónomos empregadores. Queremos chegar a casi 9.000 autónomos, 8.700, ese é o objetivo. Saben que isto xa foi o ano pasado, por segundo ano, vanse publicar todas as órdenes que antes estaban dispersas, tiñan diferentes convocatorias e diferente escalonamento no tempo, nunha única convocatoria, e, sen dúbida, isto xa o fixo o ano pasado e volverá a facilitar moito que os autónomos poidan achegar e coñecer e tramitar estas axudas. Hai novidades respecto ás axudas, pois, por exemplo, do ano pasado. Por exemplo, ampliamos a 2 anos a cobertura de cota cero cando as actividades dos autónomos sexan nos sectores da agricultura, gandería ou silvicultura. Toda agora había un ano de cota cero nestes sectores. Ampliamos a 2 anos, incrementamos tamén nun 20% as axudas para a remuda xeracional, para facilitar o traspaso de negocios rentables que non se pechen por falta de relevo. E tamén outras liñas de axuda nesta convocatoria xeral irán, por exemplo, para mellorar investimentos en negocios que leven abertos máis de 3 anos e medio, iso que decía antes da consolidación, axudar os que foron emprendedores e deixaron de selo e queren volver a selo para que volvan a emprender, e tamén axudas, como decía, para autónomos empregadores cando contraten a persoas que estean en situación de desemprego. Cambio de acordo de Consellería, non un acordo, é un balanzo que presenta periódicamente a Consellería de Facenda sobre a execución dos fondos MRR, fondos Next Generation, que lle foron traspasados á Xunta de Galicia. Galicia ten asignados, por parte do Goberno Central, 1.745 millóns de euros procedentes con orixen MRR, fondos Next Generation, para entendernos. Ainda non recibimos todos, quedan desa asignación que se nos comunicou, quedan todavía por traspasarnos, e mentre non se traspase nada se pode facer, 106 millóns de euros, é dicir, 2.745 millóns de euros. A día de hoxe, Galicia recibiu 1.639. Cal é o grado de execución deses 1.639? Recordo que, salvo algunha excepción que tampouco nos foi comunicada por escrito, simplemente de palabra toda agora,
O período de execución remata o 30 de xuño. Están adxudicados o 88% dos fondos recibidos, 1.449 millóns de euros. É dicir, xa teñen adxudicatario, moitísimos deles justificados e o resto en fase de adxudicación. Algo máis de 88% dos fondos e o 96% xa están convocados. Dentro dese 96% entrarían tamén gran parte dos que están adxudicados. Quer decir que hai unha parte convocada que ainda está pendiente da adxudicación. Se trata de actuacións que poderían ser actuacións que entran nun prazo. Moitas veces veñen de fondos que nos acaban de traspasar e que, polo tanto, insisto, hasta que non se traspasan non se poden facer as convocatorias, pero o 96% xa está convocado e a previsión é que poidan adxudicarse e xustificarse. Esas son pequenas actuacións no prazo que temos establecido. 48.000 persoas foron beneficiadas, persoas físicas, e 7.000 entidades e sociedades. Estou falando dese 88% de adxudicatarios. Por lo tanto, vai ser moi difícil, porque, e por suposto, justificaremos todo aquilo para chegar ao 100%, moitas veces dependemos cando, dende que se traspasen os fondos, insisto, 106 millóns todavía dos adjudicados a Galicia sin traspasar, ata as veces veñen con as condicións que fan moi difícil a súa execución. Logo, a intención de Galicia é chegar ao 100% absoluto, probablemente sexa moi complicado, pero nos achegaremos moitísimo a esa cifra e, por suposto, cando cheguen os prazos, que, insisto, non sabemos se vai haber prórrogas ou non, explicaremos perfectamente calquer carto, calquer euro que quedara finalmente sin poder utilizarse a razóns delo, pero insisto que a execución prevemos que este ao redor, cando menos, total, justificado e pagado, de máis dun 95%. Isto contrasta claramente coa situación dos fondos reservados polo Goberno central. Simplemente insistir nun dato que xa comentamos varias veces. Nos referente aos PERTES, os proxectos industriais, hai máis de 20.600 millóns de euros ou sin adxudicar ou directamente a maioría sin ni siquiera convocar. Fondos que rematan o 30 de xuño e fondos reservados polo Goberno central, e non sería polas veces que se dixo durante estes anos que se traspasaran as comunidades autónomas. Cambio de acordo de consellería. Seguimos cumprindo o obxectivo de prácticamente todos os concellos de chegar ás 8.000 vivendas protegidas. Compromiso, como saben, ampliado. Outro día presentábamos o Plan de Vivenda de Galicia e anunciábamos que queremos chegar no ano 2030 ás 10.000 vivendas promovidas pola Xunta de Galicia, é dicir, facer 2.000 máis, 6.000 máis dende o ano 24. Para seguir cumprindo este compromiso, o compromiso das 4.000, en 4 anos, hoxe damos un paso máis e o facemos nas cidades de Lugo e no concello de Ribadeo. Xa estamos promovendo vivenda pública, tanto na cidade de Lugo como no concello de Ribadeo. De feito, 600 na cidade de Lugo están en marcha e 6 para rehabilitar no casco histórico de Ribadeo. Pero tamén queremos facilitar, aparte das que promove a Xunta de Galicia directamente, que promotores ou cooperativas poidan facer vivenda protexida na súa gran parte nestas vilas, en Lugo e en Ribadeo. E o que fixemos hoxe para conseguir ese objetivo é habilitar solo residencial nos concellos de Lugo e Ribadeo para que sobre ese solo residencial, que ata agora non tiña esa calificación, se poidan construir en total, entre Lugo e Ribadeo, 1.565 novas vivendas, das cales o 80% teñen que ter o carácter social, o carácter de protegidas. Por lo tanto, o que fixemos hoxe foi aprobar o PIA, o Proxecto de Interés Autonómico, para, por unha banda, desenvolver no barrio do Sagrado Corazón 1.265 vivendas, das cales o 80%, como decía, teñen que ser protegidas. Van ser 12 hectáreas de terreo que están preto da futura estación intermodal. E outro PIA máis, neste caso no concello de Ribadeo, para que se poidan construir 300 vivendas en Ribadeo, das cales o 80% tamén terán que ter carácter social
en este caso en Ribadeo vai ser sobre unha superficie de 7,6 hectáreas. É dicir, por unha banda, o que promove a Xunta de Galicia directamente, por outra, habilitar as condicións para que cooperativas e promotores poidan construir vivenda e teñan que destinar nese chan que agora é obxecto do Plan de Interés Autonómico, o 80% teñen que ter carácter social. Dous últimos acordos en materia de sanidade, antes do acordo central que explicará o Consello de Presidencia, que siguen demostrando o esforzo importantísimo que fai a sanidade pública galega nos aspectos nos pacientes onde ese esforzo non pode gardar ningún tipo de dúbida. Estou falando de todas as terapias que teñen que ver coa oncoloxía e co lugar ponteiro que a este respecto está ocupando Galicia. Fabricación de medicamentos CAR-T, centro de protonterapia e adquisición dos últimos tratamentos que están amosando a súa eficacia para tratar determinados tipos de cancro. O acordo que tomamos hoxe se refere ao tratamento do mieloma, que é o segundo tumor de sangre máis frecuente e que afecta, sobre todo, a pacientes a partir dos 65 anos. Hai uns meses xa acordamos no Consello da Xunta de Galicia adquirir medicamentos CAR-T por valor de 100 millóns de euros, recordarán, para atender a 250 pacientes. E hoxe engadimos un novo acordo para pacientes para os que estes medicamentos CAR-T non son eficaces, pero sí que hai outros que poden ser. Por lo tanto, tomamos o acordo de destinar para adquirir este ano 60 millóns de euros para medicamentos innovadores contra o mieloma múltiple complementarios o efecto que fan e para outro tipo de pacientes os medicamentos CAR-T tamén contra o mieloma. Neste caso, estes 60 millóns de euros están destinados a tratar a 625 pacientes que poden ter efectos moi beneficiosos si son tratados con estes medicamentos. En total sería, engadindo o acordo hai uns meses para tratar o mieloma 100 millóns para 250 pacientes e agora engadimos 60 millóns de euros para 625 pacientes para tratamentos moi personalizados, con moitos menos efectos adversos que, por exemplo, a quimioterapia e que están revelando a súa eficacia. Este acordo dos 60 millóns vai se facer por compra centralizada para 7 áreas sanitarias, pero creo que amosa ben as claras a aposta da Xunta de Galicia, por tanto, de todos os galegos, por facer un esforzo especial cando estes medicamentos están amosando a súa eficacia e moitas veces son a diferencia entre vivir e non vivir. Outro acordo da Consellería de Sanidade ten que ver con atención na medicina primaria e, aparte, cumprir cun compromiso anunciado pois no último debate sobre política xeral no Parlamento de Galicia. Recordarán que falábamos do compromiso de aumentar o número de psicólogos que traballen na sanidade pública galega na rede de atención primaria, psicólogos clínicos. Hoxe o acordo que tomamos é triplicar o número de profesionais que ahora mesmo están traballando. Pasamos de 7 que están traballando ahora mesmo na atención primaria a 28 coa contratación, e já se incorporando xa casi de xeito inmediato, a contratación de 21 novos psicólogos para traballar nos centros de atención primaria da comunidade. Pasamos de 7 a 28 con estas 21 contratacións. En concreto, son 5 psicólogos para centros da área sanitaria da Coruña, 5 para Vigo, 3 para Lugo e Ourense, 1 para Pontevedra e 1 para Ferrol. Van traballar, ademais, en rede. E, por lo tanto, as ventaxas de traballar en rede son facilitar o acceso dos pacientes á atención psicolóxica, primeiro máis preto dos seus domicilios, van a traballar sobre o terreno nas áreas sanitarias. Non só van pasar consulta, que, por suposto, van pasarla, senón tamén van diseñar actividades preventivas e de promoción da saúde mental entre a poboación. E, ademais, o obxectivo, os anuncio, é seguir aumentando progresivamente esta rede de psicólogos clínicos na atención primaria ata chegar ao número de 50, que se engaden aos profesionais que xa están traballando na atención primaria agora mesmo, como son nutricionistas, fisioterapeutas, odontólogos ou farmacéuticos fora dos profesionais sanitarios de enfermería e medicina. E recordar tamén que en varios centros de atención primaria xa se poden facer radiografías, ecografías
ou cirurxías ambulatorias menores en algúns casos. Por lo tanto, un acordo directamente dirixido a seguir reforzando a atención primaria de xeito integral e global. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo o Consello de Presidencia, ten que ver cun longo traballo que agora ve xa os froitos no senso de que comeza a tramitación, a fase final, para que Galicia dispoña dunha nova lei de administración local. A vixente ten máis de casi 30 anos de vixencia, é do ano 97, e hoxe o que acordamos, insisto, despois dun longo traballo, é iniciar o trámite de información pública, é dicir, pistoletazo de salida para elaborar o anteproxecto da nova Lei de Administración Local de Galicia. Para que? Pois para facer a adaptación desta normativa, en 30 anos hai moitas cousas que adaptar, houbo cambios legislativos, tecnolóxicos, sociais que repercuten directamente na Administración local e por iso queremos regularla, modernizar, en definitiva, o marco local, fomentar a cooperación entre administracións, imos regular con maior claridade as competencias municipais, establecer un réximen especial para os municipios que teñen que facer fronte ao reto demográfico, un novo modelo de financiamento local, establecendo unhas garantías mínimas de financiamento e que teñan en conta na súa distribución o que estamos reclamando, que teña en conta o Goberno central no novo financiamento autonómico. Son os criterios de dispersión ou envellecemento da poboación que fan máis cara a prestación dos servizos. Por lo tanto, si estamos reclamando que o faga o Goberno central en coherencia, tamén o ten que facer a Xunta de Galicia cando financia os concellos. Por tanto, a nosa pretensión é ter a lei máis completa e actual e actualizada de todo o Estado e para explicar as súas liñas xerais dou a palabra ao Consello de Presidencia. Moi bo día a todos e a todas. Pois, como decía o presidente, comparezose nesta rolda de prensa para informarnos dos avances na tramitación da nova Lei de Administración Local de Galicia. Como decíamos, hoxe o Consello de Asunto autorizou o inicio do trámite de audiencia e de información pública ao anteproxecto desta lei. É un texto innovador, un texto necesario, vanguardista, pero tamén complexo na súa preparación durante longos meses. Trátase dunha reforma integral da norma tras casi 30 anos de vixencia para adaptala á realidade actual do eido local, tras os importantes cambios normativos, tecnolóxicos, sociais das últimas décadas. Hoxe presentamos unha lei, un anteproxecto que vai a ser unha lei pioneira que convertirá a Galicia nun referente estatal, como comprobamos ao longo destes meses con sucesivas consultas de outros responsables autonómicos. Se trata de adaptar a normativa á realidade demográfica e ás necesidades reais que teñen os concellos. Non existe ningunha outra norma autonómica no Estado que inclúa unha regulación tan completa, actual e vanguardista como esta. Buscamos, ante todo, solucións prácticas e operativas que axuden ao funcionamento diario das entidades locais e, sobre todo, que atendan aos retos presentes e futuros que teñen por diante. Que aspectos se abordan? Pois se abordan fundamentalmente, en primeiro lugar, unha claridade competencial. Hai que decir que non incrementa as competencias para ninguén, senón que as clarifica, tanto as competencias da Xunta como as competencias das entidades locais. En segundo lugar, se produce un reforzamento do papel das deputacións provinciais. A nova lei concreta e detalla cales son as funcións que as deputacións provinciais, como garantes da autonomía local, en especial da asistencia aos concellos máis pequenos ou con maiores dificultades. Ao mesmo tempo, vai a conlevar que deixen de existir municipios de primeira, segunda ou terceira categoría en función da deputación a que pertence, porque se produce unha unificación destes servicios. En terceiro lugar, se aborda o reto demográfico frente á inanición do Goberno central. Establécese un réximen especial con medidas tendentes a reforzar a capacidade dos concellos en situación de reto demográfico, artellando unha serie de medidas de apoio e colaboración tanto de carácter económico como de carácter organizativo. Está adaptada á realidade demográfica galega, posto que o 90% dos concellos de Galicia ten menos de 15.000 habitantes. Así se definirán cada ano, segundo as estadísticas do IGE, cales son os concellos que se atopan en situación de reto demográfico. En cuarto lugar, se incorpora diversas fórmulas innovadoras de cooperación e colaboración.
Falamos das áreas funcionais de carácter temporal que permitirá que varios concellos se podan agrupar para a prestación de determinados servicios ou agrupacións en materia de persoal para compartir persoal municipal. En quinto lugar, se produce unha modernización por completo do réximen de organización e funcionamento das entidades locais despois de 30 anos de vixencia. Establécese un novo marco que introduce as principais tendencias vanguardas normativas con figuras adaptadas á realidade actual, inteligencia artificial, novas tecnoloxías, etc. E, en sexto lugar, falamos do financiamento, como non podía ser doutro xeito. Unha das grandes novidades desta norma é que a lei abordará un novo sistema de financiamento local. Aínda que, como saben, a capacidade desta materia é limitada por parte da Xunta de Galicia, porque o sistema de financiamento local corresponde ao Goberno central. Pero, como é lóxico, nos tiñamos que, na nosa parte de corresponsabilidade de poder actuar, establecer un cambio nese financiamento. Coa nova lei reformulamos precisamente, dentro dese marco das nosas competencias, esta parte do financiamento, introducindo criterios que para nós son fundamentais. Estamos a falar da dispersión xeográfica e do envellecemento. Son criterios que a Xunta de Galicia ya está reclamando continuamente o Estado para poder ser introducidos nun novo sistema de financiamento autonómico. Lóxicamente, eses mesmos criterios son os que nós temos que aplicar tamén aos concellos en Galicia. Ademais, o novo sistema ten outras novidades para garantir a suficiencia financiera dos concellos. Por exemplo, incrementamos os fondos incondicionados, de xeito que destinen eses fondos para as necesidades que os concellos determinen. Incrementamos a garantía de mínimos a todos os concellos. Vámola incrementar con respecto ao actual sistema en máis de 20 millóns de euros. Vamos a facer que a participación dos concellos nos tributos autonómicos crezca como mínimo na mesma porcentaxe que evolucionan os ingresos da comunidade autónoma. E o reparto dos recursos vai a ser máis equitativo, posto que se van a introducir variables novas. Falábamos do envellecemento, falábamos da dispersión xeográfica, pero tamén vamos a falar daqueles concellos que se atopen nunha situación de reto demográfico e tamén de aqueles concellos segundo o seu esforzo fiscal. Polo tanto, nesta línea me gustaría recordar neste momento que o ano 2026 o Goberno galego volveu a reforzar o seu apoio aos concellos de Galicia con cifras históricas. Este ano, 2026, vamos a chegar aos 670 millóns de euros, casi 30 millóns máis que o ano 25, que foi a cifra máis alta da historia. O Fondo de Cooperación Local se incrementa ata os 187 millóns de euros, que son 20 máis que no exercicio último ano 25. Lóxicamente, esta regulación por sí mesma non soluciona todos os problemas de financiamento local dos concellos, por varias razóns. En primeiro lugar, como xa dixen, porque non é unha competencia autonómica a reforma integral das facendas locais nin das bases do réximen local. E, en segundo lugar, porque esta é unha norma transversal, unha norma marco, unha norma paraugas que fixe aos principios e criterios que teñen que ser desenvolvidos, lóxicamente, por cada unha das materias polas distintas normas sectoriais. Pero sí que marca, e ben marcada, ademais, polo carácter dialogante da Xunta de Galicia. E temos que, neste momento, rescatar a última negociación que fixemos para un dos principais problemas de financiamento dos concellos, que era o Servicio de Axuda no Fogar. A Xunta de Galicia foi quen de conquerir un acordo coa FEGAN nestas últimas semanas que vai a supoñer, cando remate esta legislatura, van a recibir un 50% máis de aportación do que estaban a recibir ao principio da legislatura. Por lo tanto, creo que ese acordo e ese carácter de negociación da Xunta de Galicia é importante cos concellos. E, finalmente, dicirlles que a nova lei de administración local se estrutura nun título preliminar, 9 títulos específicos que van a conter todos estes asuntos que lles decíamos, 4 disposicións adicionais, unha transitoria, unha derogatoria e 2 finais. Para finalizar, quero decir que Galicia é a única comunidade autónoma do Estado que aborda de maneira integral nunha única norma todas as dimensións claves da administración local contemporánea. Con esta lei, Galicia reafirma o seu papel como territorio pioneiro, marcando un camiño cara a un modelo de administración local máis innovador, máis eficiente, máis digital e máis adaptado ás necesidades reais do século XXI.
Si teñen, a partir de hoxe, deste momento, estará disponible no portal de transparencia, e se teñen algunha dúbida ou algunha pregunta con respecto a esta lei, tentarei contestar ya. Sí, falaba de que é unha lei longamente esperada. Cando prevé o Goberno que poda estar aprobada ou que se inicie a súa tramitación no Parlamento? Sí, pois a verdade lles decía que estivemos durante bastantes meses facendo traballos previos para poder hoxe darlle inicio a este trámite. Nos esperamos que despois de esta apertura, deste inicio que hoxe damos, antes do verán, intentaremos, desexamos e faremos todo o posible para que no mes de xuño poda ser aprobada como anteproxecto no Consello da Xunta e entregada ao Parlamento para iniciar a súa tramitación parlamentaria. Si queixábase recentemente o presidente da FEGAM que non puideran ver este borrador antes de que viñera ao Consello. Non sei se xa hai data para presentárllelo, se teñen algunha reunión cerrada xa, graciñas. Sí, por suposto. Claro que a partir de agora se inicia o momento para poder expoñela e, lóxicamente, a FEGAM vai a ser as primeiras convocadas. Fixemos unha convocatoria a semana pasada, pero dada a coincidencia da Feira Internacional de Turismo en Madrid, moitos dos alcaldes que estaban na FEGAM non podían acudir. Polo tanto, vámonos a convocar inmediatamente para que esta mesma semana podamos ter esa reunión con ese documento. É verdade que ata ter ese documento, pois lóxicamente non lle podíamos dar ningunha documentación, non? Pero sí é verdade que en todos os traballos previos que levamos a cabo dende a Consellería, como aquel congreso no que falamos das fusións, aqueles congresos no que falamos das competencias e todos os sucesivos traballos que se foron facendo durante estes últimos anos, todos ou distintos actores puideron participar. A FEGAM tamén estaba invitada, participou en algún deles, noutros declinou participar. En todo caso, este documento está colgado, contactaremos hoxe mesmo coa FEGAM para poder ter unha reunión esta semana e presentarlle este anteproxecto. Repito, porque despois ten que ser aprobado polo Consello da Xunta de novo, como falábamos nese mes de xuño, antes de pasarlo xa como anteproxecto ao Parlamento de Galicia. Unha cousa máis? Moitas grazas. Boa tarde. Sobre un asunto de actualidade a nivel estatal, queríalle preguntar se vostede concorda coa opinión da súa compañera de partido, Isabel Díaz Ayuso, sobre que hai un intento de manipular o censo con esta regularización de migrantes que se está propoñendo. Gracias. Bueno, o certo é que nada sabemos máis alá dos anuncios feitos polo Goberno de que é o que pretende exactamente, que non quere que vaya pola Cámara, no tanto, vai ser unha elaboración do Goberno de principio a fin, polo menos hasta que se aprobe como decreto, que foi o que nos anunciaron, e non coñecemos outros detalles que os que nos queren contar, e onte pudimos comprobar como un dos partidos que sustenta o Goberno decía claramente que sí, que, falaba de que quere cambiar a xente que agora mesmo pode exercer o seu dereito a voto por outros que veñan de fora e voten distinto porque non lle gustaba o que votaban. Non vou reproducir todo aquilo que se dixo, que, na miña opinión, é un disparate e moi indicativo, dende logo, do que pensaba a representante dese partido que apoia o Goberno. Non sei se o Goberno apoiado por ese partido pensa o mesmo. Eu agardo que non, dende logo. E creo, sinceramente, que ahora mesmo o Goberno Central non ten absolutamente ninguna política migratoria e creo que o que hai que facer son cousas como as que pretende a Xunta de Galicia co traspaso de competencias que reclamamos. Sinceramente, penso iso. As razóns que hai detrás deste anuncio repentino do Goberno, aparte de probablemente intentar que non se fale de outros temas que non lle interesa nada
que se fale, porque claramente lle perxudican, a verdade é que non a sabemos. Agardo que non sexa así, pero non teño a seguridade completa. Bo día, presidente. Eu quería preguntarlle por esa rotura da balsa do Monteneme, un pouco saber como está a situación e que medidas se van a levar a cabo. Sí, bueno, primeiro, aproveitando a pregunta, agradecer a todas as persoas que dende a rotura o sábado, hai 2 días, estiveron traballando, creo que dun xeito exemplar, tanto profesionais de emerxencias, os servicios que dependían dos concellos afectados, por suposto, os da Xunta de Galicia. Afortunadamente, as análisis así o acreditan, por lo menos até este momento non se produciu contaminación de ningún acuífero, ni o que estaba chegando ata o mar. Agora mesmo hai conclusións que se van avanzando, pero eu, sinceramente, nestes temas creo que esta mañán había, descoñezo se remataron esa reunións de carácter técnico para determinar exactamente as causas e as medidas preventivas que houbera que tomar no seu caso para evitar que volva a producirse. A Xunta de Galicia estaba facendo unhas obras, pero non na zona onde se produciu o derrubamento. Bueno, o que nos están dicindo é que teñe moito que ver coas chuvias destes últimos días, pero eu, sinceramente, prefiro, unha vez constatado que non houve contaminación, que é o que máis nos preocupaba, nin desgracias persoais, por suposto, o que non nos preocupaba no primeiro momento, agora imos esperar esas conclusións, que agardo que sexan rápidas, para ver se houbera que actuar en consecuencia. A Xunta de Galicia, recordo que xa estaba actuando noutra zona onde técnicamente se determinou que era necesario facelo, se limpiaron os escombros por a mesma empresa que estaba facendo esas obras, e agora agardemos que, dende logo, esta semana, eu agardo así, teñamos máis precisión técnica sobre o acontecido. Sobre esta cuestión, é o segundo accidente que, bueno, digamos, deste estilo que ten lugar no Monteneme. Hoxe, creo que unha asociación ecologista iba a ir, anunciar que ia ir polo penal. Non sei se a Xunta ten previsto facer un plan de reforzamento de balsas tóxicas, porque non é este o primeiro accidente que se produce, nin nesta mina, nin noutras, e hai algunhas bastante moito máis complicadas que esta. Logo, unha segunda cuestión, quería preguntarlle sobre a manifestación de onte, porque Pazos apuntaba que era unha manifestación política, e eu quería preguntar se cree que toda a xente que se manifestou onte se manifestaba, digamos, por un criterio político e non por un criterio de social, non, de pedir unha sanidade mellor. E logo, co tema da regulación de migrantes que, bueno, comentaba ao principio da rolda de prensa a petición precisamente desa transferencia, queria preguntar se cree que é necesario ou pertinente esta regularización de migrantes que está facendo o Goberno, en parte precisamente para asumilos ao mercado laboral, independentemente de outras cuestións. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, bueno, de feito, nós nesta zona, na zona desta mina, sin actividade agora, xa estábamos facendo obras, logo de facer un análise determinar que eran necesarias, ou incluso aprobamos no Consello da Xunta de Galicia, explicáramos aquí, por máis de 1 millón de euros. Por lo tanto, claro que facemos exámenes de seguimento e onde se determina técnicamente que é necesario, a Xunta actúa. Por eso vamos a ver exactamente as causas de todo isto. Xa sei que hai algúns que fan o de sempre, ¿no? Denuncia penal directamente, sin esperar ni siquiera a un dictamen técnico que se vai emitir a moi pouco tempo despois de que se producira este desprendimento. A segunda pregunta, por suposto, eu vou a decir respecto ás persoas que se manifestan, e especialmente as persoas que se manifestan de boa fe, e estou seguro que na manifestación de onte as había. Igual de seguro que estou que había xente que estaba ali única e exclusivamente por razóns políticas e por decisións políticas de seguir creando a situación, un día por un tema, outro día por outro, onde tocaba sanidade e
E ali foron. Por que digo todo isto? Porque, mire, parece ser que as dúas maiores reivindicacións que se baseaban en recortes, en supostos recortes e en privatizacións, que dato mata relato. Todos os anos se foron aumentando os gastos sanitarios, porque é necesario e porque é o que temos que facer nun goberno que prioriza recursos. Creo que hoxe prácticamente todas as semanas veñen acordos o Consello da Xunta que así o acreditan. A nosa posición pioneira en canto a fármacos oncolóxicos, por exemplo, que teñen un coste económico moi alto, pero nada comparado coa posibilidade de salvar vidas, acreditan que de recortes absolutamente nada, todo o contrario. Se vamos, moitas veces temos falado isto no Parlamento, os centos, miles de millóns de euros a favor, a maiores, do investimento respecto á época do goberno bipartito, que é a que temos que compararnos, a que les reivindican todo iso, e que, aparte do aumento dos costes, o aumento do costo da vida e todo iso, inda así, e tendo en conta todo iso, os investimentos, o aumento de investimentos é moitísimo maior. Iso é unha das reivindicacións. E outra ten que ver coa privatización. Falaban de privatización. Eu digo un dato que é incontestable. En 4 anos de bipartito, os recursos destinados á privatización, a derivacións, a sanidade privada, aumentaron un 48% en 4 anos de bipartito. En 17 anos, dende o ano 2009 a toda agora, aumentaron nun 3%. Polo tanto, ten moitísima, iba a decir, non sei como calificalo, evidencia a politización daqueles que protestan contra a privatización, e aumentaron 48% en 4 anos os costes para a medicina privada frente a un 3% en 17 dos gobernos do Partido Popular, incluído o que eu presido. E, ademais, hai outro dato, mire, é que hai unha folga convocada un chamamento a folga aos profesionais da medicina en Galicia contra un estatuto que decide o Goberno central, e que a Xunta de Galicia xa se ten manifestado dicindo que debían atenderse os requerimentos dos médicos. Incluso aunque despois teñan consecuencias ou haya que facer cousas en función desa adaptación, a Xunta de Galicia entende que isto debía facerse. E que onte todos os que estaban na manifestación, os que estaban tamén convocados por partidos políticos e os propios representantes dos partidos políticos non tiveran unha sola palabra para unha folga que xa tivo días e supuso moitísimas paralizacións e que pode supoñernos no futuro, e que non houbera unha sola alusión, é a mellor demostración de todo isto que estou dicindo. Por lo tanto, creo que había xente de boa fe, absolutamente respetable. A esa xente lle digo que estamos facendo todo o posible para seguir millorando nunha tarefa tan complexa como é a sanidade pública, e as persoas que foron e que convocaron por razóns políticas, lles digo que cada vez se lleve máis o plumeiro. E a terceira pregunta, a regularización. Eu quería distinguir, xa digo, retomando un pouco a contestación á primeira pregunta que me fixeron nesta rolda de prensa, os datos, polo que estamos vendo, o Goberno Central o que quere é regularizar a xente que xa está aquí. Nos vamos máis alá e queremos que a xente que se teña que seguir incorporando o poida facer de xeito ordenado. E, polo tanto, teño clarísimo que o camiño que estamos emprendendo, ademais o que a xente entende, apoie, creo que é moi beneficioso, que poida vir xente aquí a traballar, que a necesitamos, e poida vir dende o principio ata o final, como foron, ou nos gustaría seguro, que foran todas as persoas galegas que tiveron que emigrar no seu día, en algúns casos foi posible, noutros non, pero iso sería o desexable sempre. E queremos que isto sexa así, por iso queremos esa competencia. A regularización dos que se están aquí, estamos vendo cousas que, dende logo, si son certas, a mí non me parecen absoluto aceitadas. Que como se di, insisto, tenemos que ver como se quere facer unha absoluta flexibilidade que se converte en lasitude, que se converte en falta de rigor, na miña opinión, para acreditar a ausencia de antecedentes penais, a falta absoluta de diálogo coas comunidades autónomas, que seríamos as que teríamos que asumir gran parte do que supón esa regularización en canto á asistencia que lle temos que suministrar
a todos os cidadáns, todo eso, lóxicamente, habería que facelo falando con comunidades autónomas, non se está facendo. Por lo tanto, como se está plantexando e como estamos vendo, eu creo que se está facendo moi mal. Como creo que se pode facer mellor, por eso nos pedimos esta competencia. Moi ben, pues moitas gracias.